Velaros o cartel do Son da Estación, pero hai unha novidade este ano tamén, que o Son da Estación vai ser o día 8 de agosto, é un festival patrocinado por a Axencia de Turismo de Galicia a través dos concertos do Xacobeo, pero o día 7 tamén vai haber outro festival que vai estar na rúa, que vai estar dedicado máis a sons urbanos e tal. Na organización do Festival O Son da Estación nos axuda Toni Son como e é o promotor directo como estes dous últimos anos e este terceiro, e neste de música máis urbana pois a promotora é Patricia Hermida, que tamén conta coa colaboración de Ton e Son, e esperamos que se consolide como o Son da Estación xa está consolidado. Lembrade que o ano pasado se celebrou en outubro, porque iba a ser en agosto, por mor dos incendios o trasladamos, pero foi unha xornada de un grande éxito. E nada, aquí vos vou presentar o cartel que vamos coller a alcaldesa e Jorge, e estes despois os falaremos un pouco máis de todos os... A verdad que a nos costou moito telo en segredo para que non se filtrase nada, pero bueno, isto creo que vai axudar tamén a que